tanto empalagosa, ¿no? Que se me ocurre a ese respecto. Además, convidó a usted los grupos de oposición a aplaudir. Aplaudir al consejero y a verdad que se ha oficiado usted suficientemente. Además, con abundancia en cuestión de materias que está por ver pues, el resultado. Agarre a aplaudir a que desenvolva o sea, trabajo no xa diante vostede. E despois comenzou xa a parte peor da intervención, por si isto non fora pouco que foi empezar a falar de bibliotecas e de bibliotecas escolares, que ten bastante delito co que levan feito vostedes en materia de bibliotecas públicas en Galicia. Empezando polo canon de bibliotecas, empezando pola supresión das axudas as bibliotecas dos concellos de máis de 50.000 habitantes, seguindo pola diminución dun 30% dos recursos ao plan de mellora de bibliotecas escolares, e poderíamos así seguir. Ten tela, pero seguiu vostede falando e facendo laudatio dos planes presentados polo conselleiro. A realidade é que as cuestións ás que fixo referencia, a maior parte das cuestións ás que fixo referencia conselleiro, son plans que xa existían, que xa existen. Nada novo. De aí supoño que verá o tema da continuidade, porque o plan LIA existe desde o ano 2011, ninguén pense que é unha novedade. E por outra banda, hai que decir unha cuestión que é evidente, presentar plans, programas, medidas, anunciar cambios, non significa que eso se vaya a traducir en feitos. E a verdade é que nesa cuestión o goberno galego ten moi malos precedentes. Por outra banda, a teigar a intervención sobre datos cualitativos, sobre número de ordenadores, número de centros a avalar, número de centros plurilingües, ten demostrado, no caso da política da Consellería de Educación, que tampouco se corresponde cunha mellora da calidade do ensino. Por tanto, Consellero de Educación e tamén seguindo na línea do continuismo consellero da propaganda. Hai unha cuestión que lle quero explicar. Cada vez que vostede fale do fracaso escolar, eu me vou a ver obrigado a explicarlo novamente. Sei que é reiterativo, pero é importante. Se vostede insiste, me obriga a mí a insistir. O fracaso escolar ten diminuído, señor consellero, porque o mercado laboral, dada a situación, deixou de ter un efecto chamado importante para os mozos que superan os 16 anos e que, en moitos casos, acumulaban anos de repetición e, cando cumplían unha determinada edad, abandonaban o sistema educativo para incorporarse a un mercado laboral que ofrecía salarios e facilidades, cuestión que agora ten desaparecida. Ese é o motivo da diminución porcentual leve do fracaso escolar. Non gracias a vostedes nin as súas os seus méritos, por suposto, leva solo un mes. En canto a falar da dinamización lingüística, anunciar un plan de dinamización lingüística no sector económico, ten tamén tela, a verdade, porque despois da política lingüística que está a levar no eido educativo, agora anunciar un plan lingüístico no ámbito económico, cando o que ten que vostede facer é recuperar o consenso no ámbito educativo e derogar o decreto de plurilingüismo, que ten amosado, este sí, unhas consecuencias absolutamente negativas, é así. Falo de datos das estadísticas e remato de verdade. Claro, vostede utiliza os datos das estadísticas do MEI que lhe interesan, porque os datos da estadística do MEI din que en 10 anos en Galicia se perderon prácticamente 1.000 unidades escolares, 1.000 aulas, milleiros de profesores, o PEI, o gasto en función do PIB en educación. Estamos no 8º país a cola dos 27 países da Unión Europea en esforzo en educación, según o PIB. 8º posto en investimento público pola cola en educación, non sei, un incremento do 180% en gasto en conceptos. Poderíamos así seguir. Vostede manexa os datos de forma equivocada. E rematou dicendo que existe o individuo. Chegamos a unha brillante conclusión. Existe o individuo, pero a educación está dirixida a mellorar a sociedade, non a un individuo, porque hai determinados individuos que nacen con mellores condicións económicas que lles permite escoller e posicionarse mellor dende o momento da salida. Por lo tanto, señor consellero, o que lle pedimos, o que lle exigimos, é que sea coherente, que por lo menos en función das líneas da súa política se ciña a realidade e non suba a este estrado a enganar e a mentir a cidadanía. Máis nada.